empregados públicos da área de medio ambiente, que son, en definitiva, os que están máis en contacto directo con todas as entidades que participades nas reservas, dende os concellos, que aproveito tamén para saudar aos alcaldes que nos acompañan e representantes municipais, e, por suposto, tamén a todas as asociacións. Así que, benvidos todos, e vamos a comenzar con este órgano de participación, tendo en conta que o primeiro dos puntos da orde do día é a aprobación se procede da acta da sesión anterior. Polo tanto, penso que todos tivestes acceso a esta documentación. Se alguén non a tivera, pois que non lo faga chegar, que lle achegamos unha copia. E pasamos á votación pertinente. Pido votos a favor desta aprobación da acta da sesión anterior, por favor. Votos en contra creo que non hai, porque creo que todos levantastes a man. Non sei se hai algunha abstención. Non? Moi ben. Pois quedaría entón aprobada esa acta por unanimidade dos presentes. O segundo dos puntos da orde do día é a dación de conta das novas candidaturas para a súa inclusión no órgano de participación. En ese sentido, dicirvos que desde que celebramos a última reunión do órgano de participación, que foi en xuño do 2024, recibimos unha nova solicitude de inclusión no órgano de participación. Corresponde á Asociación Frodeira, constituída o 30 de novembro do 2020, con un ámbito territorial de actuación na provincia de Lugo e con domicilio en Castrodelo, no concello de Láncara. Esta asociación ten como fins primordiais os recollidos nos seus estatutos constitutivos, que nos achegaron, por suposto, e que, entre outros, son fomentar a autosuficiencia alimentaria, fomentar unha transmisión continua de saberes entre os seus membros, ofrecer un espazo de educación emancipadora, xeración de redes e celebración comunitaria que este aberto a colectivos e persoas interesadas, construir e soster redes cos veciños cos seus veciños e veciñas, tanto nos límites xeográficos como no que compartan a nivel social dentro desa entidade, con mecanismos de apoio, e fomentar, favorecer ao mesmo tempo a autonomía e a resiliencia no territorio. Na reunión do órgano reitor, que teremos a continuación da celebración desta, é onde se aprobará definitivamente a inclusión desta nova entidade no órgano de participación. En todo caso, nos temos que informar e dar conta desta nova incorporación para que sexades todos vós coñecedores, porque na vindeira xa estarán integrados como membros. Non veu o representante desta asociación, polo tanto, non podemos cederlle a palabra, pero por ese motivo tamén eu vos daba conta así someramente das finalidades que teñen como entidade. Así que quedades informados, este punto simplemente era unha dación de conta, e continuaríamos co terceiro dos puntos, que é a proposta de programación de actividades que se fai para todos os públicos na Reserva da Biosfera para a anualidade 2025. Durante o ano 2024 celebráronse as seguintes actividades de educación e divulgación ambiental dentro do que é a Reserva da Biosfera Terras do Miño. Fixéronse visitas de 2 centros educativos, o Centro de Interpretación Terras do Miño, que foron o CEIP Villaverde, e tamén o Máster de Dirección de Actividades na Natureza da Universidade de Santiago de Compostela. Realizáronse visitas de asociacións e colectivos ao Mazo de Santa Comba. Realizouse unha colaboración co programa Coñece a túa provincia, que está organizado pola propia Diputación de Lugo. Actividades de educación e divulgación ambiental que se levaron a cabo na Casa das Insuas. Tamén se levaron a cabo entidades de educación e divulgación ambiental da Reserva da Biosfera en diferentes concellos. Tamén por parte da Reserva Terras do Miño se celebraron, ao igual que en anos anteriores, unha programación trimestral de actividades que se levan a cabo no Centro de Interpretación
Terras do Miño, creo que temos os carteles por aí, e dando así cumprimento ás programacións de actividades da reserva que se aprobaron en anos pasados. O día 18 de novembro do ano 2024 xa se abriu un prazo para que os concellos, as entidades e as asociacións que pertencedes á Reserva da Biosfera poderades presentar as propostas de actividades en cada un dos 25 concellos que integran esta reserva fora do municipio de Lugo para a presente anualidade, para 2025, co obxectivo de poder deslocalizar esas actividades e celebralas no conxunto do territorio da reserva e non única exclusivamente no concello de Lugo. No prazo que se concedeu para presentar esas propostas, recibíronse propostas, valga a redundancia, dos concellos de Alfoz, Begonte, Castroverde, Guitiriz, Ourol, Pol, Xermade e da Asociación de Mulleres Rurais A Xuntanza de Castro de Rei, do Sindicato Labrego Galego, da Asociación de Veciños San Cosme de Nete, da Asociación de Mulleres Rurais Alfinete de Benade, da Asociación Galega de Operadoras Artesanais de Alimentación e Pensos e do Clube de Piragüismo Cidade de Lugo. As propostas da Asociación Montes e Vales Orientais, que propoñían actividades diferentes, e da Asociación Galega de Operadoras Artesanais de Alimentación e Pensos, considérase que son proxectos que teñen máis entidade fora destas actividades que nunha actividade dentro da programación trimestral da reserva. Por ese motivo non foron consideradas, falouse con eles, foron animados a que presenten esas propostas a convocatoria de subvencións que hai en marcha xa para as entidades en ánimo de lucro das reservas da biosfera. Considerando todas esas peticións recibidas, que a verdade son moitas, co límite de celebrar 2 actividades solicitadas por cada concello para ter un reparto similar en todo o territorio e unha actividade solicitada por cada unha das asociacións, propoñemos a execución das actividades do cadro que se presenta no proxector. E sometemos ao voso criterio tamén esta proposta. Tiñan na documentación tamén, sí. Estaba confirmando que tiberades xa a proposta para non ter que analizala agora xa con anterioridade, así que se todos estamos de acordo en que a puidestes comprobar, pois pasamos a súa votación. Non sei se hai algún... Bueno, votos a favor? Sí. Votos en contra? Abstencións? Non hai. Moi ben, pois tomamos nota polo tanto e pasamos á presentación da memoria anual de actividades do 2024 da Reserva da Biosfera. Foron moitas as actividades que se levaron a cabo durante o pasado ano, durante o 2024. Foron máis de 80 actividades en total. Esta memoria quedará arquivada na Deputación de Lugo, non pode ser doutro xeito, e tamén estará accesible na propia páxina web da Reserva Terras do Miño. Tedes tamén todos copias, se queredes deixamos un par de minutos para que poidades analizala e non pasar a lela, porque é extensa, ou en todo caso, se alguén quere facer alguna consulta sobre algunha destas actividades, pois estaremos encantadas de poder respostar. Así que non sei se algún de vos quere facer alguna consulta ou necesita alguna explicación. Seguro que as coñecedes, porque foronse facendo ao longo de todo o ano. Non require votación, pero, bueno, se a seguides mirando e logo en calquer momento necesitades unha aclaración, pois sin ningún tipo de problema. Vale. E así podemos seguir avanzando mentras tanto, porque, como digo, eran máis de 80 actividades que seguramente vos incluso coñecedes máis polo miúdo que a min mesma, porque tivestes a referencia no territorio en todo momento.
E o que propoño con respecto a isto é informar favorablemente esta memoria para que sexa aprobada definitivamente polo órgano reitor. No quinto punto, teríamos a dación de conta da decisión do Consello Internacional de Coordinación da UNESCO sobre a revisión periódica decenal da Reserva da Biosfera Terras do Miño. Como sabedes, as reservas da biosfera son avaliadas cada 2 anos por un sistema de indicadores aprobado polo Comité Español do programa MAP, e cada 10 anos tamén teñen que someterse a unha revisión decenal que é realizada polo Consello Científico Español e aprobada finalmente polo Consello Internacional de Coordinación das Reservas da Biosfera da UNESCO. A Reserva da Biosfera Terras do Miño foi declarada no 2002, someteuse á súa segunda revisión decenal unha vez que cumpliu a segunda década de funcionamento. En todo caso, e para darnos as explicacións máis pormenorizadas, ten a palabra Andrea como responsable da mesma. Moi bons días a todos. Como ben explicaba Pilar, a Reserva da Biosfera Terras do Miño xa cumpriu 20 anos, polo cal xa pasou por 2 revisións decenais. Esta revisión é elaborada polo Consello Científico Español. No ano 2023 mantivéronse varias reunións co científico que nos tocou para realizar esta avaliación e preparar toda a documentación que precisaba para preparar o seu informe. Esa documentación é remitida xunto co informe que foi favorable en un principio ao Comité Consultivo Internacional da UNESCO, que en maio de 2024 solicitou máis documentación para poder dar por boa esa revisión decenal. A preparamos o ano pasado e, finalmente, aquí tedes proxectada o resumo da reunión do Consello Internacional de Coordinación que se celebrou en xullo de 2024 en Agadir, en Marrocos, e, finalmente, a revisión decenal foi positiva. Queríamos poñer en valor este feito porque tanto dende a rede española como dende a UNESCO cada vez os requisitos que nos solicitan para que as reservas manteñan a súa declaración son máis exixentes. De feito, xa das 55 reservas da biosfera que hai declaradas en España, están no que se denomina procedemento de excelencia, que é un procedemento que ofrece ás reservas da biosfera un período de uns anos para poder cumplir esos requisitos da UNESCO. Das 55, hai que penso que son 9 que están neste procedemento de excelencia que poderían perder a catalogación da reserva da biosfera. Polo cal, temas que foron moi relevantes e que deben de quedar perfectamente arquivados e con documentación para poder pasar esta revisión decenal, é, por exemplo, o feito de ter este órgano de participación moi numeroso e moi participativo, e moi valorado pola UNESCO. Hai reservas da biosfera que non teñen nin os órganos de xestión creados e moito menos cun funcionamento periódico, digamos, como temos nesta, que cumpramos criterios de zonificación da reserva da biosfera, que eses de momento xa os temos feitos. E, por último, o plan de xestión. A importancia que tivo o ano pasado a vosa participación na exposición pública do plan de xestión e a súa aprobación para os vindeiros 10 anos. Ben, pasaríamos ao seguinte dos puntos, que sería o punto 6, que é unha dación de conta tamén informativa da participación da Reserva da Biosfera en redes rexionais e temáticas. Ten a palabra tamén Andrea para darnos conta destas reunións e participación. Un valor engadido que teñen as reservas da biosfera é que non traballamos de xeito individual, senón que o noso traballo en red é moi importante. Fundamentalmente, nas redes nas que máis participamos é na española. Pero gustaríame dar conta tamén de outras actividades que facemos, por exemplo, neste caso,
coa rede Iberomar de Reservas da Biosfera. Esta rede ten moita vinculación con España, España forma parte dela e, ademais, leva a súa secretaría. Este ano, en colaboración con países iberoamericanos, pois celebramos un seminario formativo virtual no que participamos sobre comunicación efectiva en reservas da biosfera. Ademais, é moi importante en todas as reservas o tema da gobernanza, os órganos de xestión, vale? Entón, fixemos tamén unha enquisa para que todas as reservas da biosfera poderan contestar como é o seu modelo de gobernanza. Como sabedes, esta reserva da biosfera, Terras do Miño e os Ancares lucenses dependen dunha deputación, pero existen outras que dependen dunha comunidade autónoma coa súa forma de xestión ou de GDRs ou de asociacións de desenvolvemento rural. Este tema é moi valorado na rede Iberomar. En estas enquisas mostrase un pouco a variedade que temos en España e que eles poden seguir uns modelos ou outros segundo o modelo que teñan. Na rede española seguimos colaborando cos boletíns cuatrimestrais de noticias. Están colgados tanto na página web de Terras do Miño como, por suposto, na web da rede española. Tedes noticias ou novas das 55 reservas españolas. E o ano pasado tamén na rede española publicáronse estes dous libros, o dos queixos e outros lácteos nas reservas da biosfera españolas. De momento está en formato digital, penso que se está barallando a posibilidade de facelo tamén en papel. E dende o Consello de Xestores dos técnicos que traballamos en reservas da biosfera, pois todos os anos tamén propoñemos ao Comité Español do Programa MAP que se elaboren estudos de importancia nestes territorios. E o ano pasado, por exemplo, que tamén está xa publicado en digital, realizouse un moi bo estudo sobre as consecuencias dos incendios forestais nas reservas da biosfera españolas. E tamén o ano pasado actualizouse a información básica de todas as reservas xa coas novas declaradas e traballamos, fixose un grupo de traballo entre o Consello de Xestores, eu participei, o Consello Científico e a Secretaría do Programa MAP para aprobar as directrices para a elaboración dos informes de zonificación, que en todo o procedimento de zonificación, tanto de ampliacións das reservas da biosfera do territorio ou de modificacións da súa zonificación aprobada, pois en todo momento tivera coñecemento e participásemos as reservas da biosfera e en especial os técnicos xestores. Celebrouse tamén un curso de captura de carbono e mercado de emisións no Centro de Educación Nacional Ambiental en Balsaín, en Segovia. En setembro, como todos os anos, celebrouse o Consello de Xestores da Rede Española no que participo eu nas reunións. Neste punto, destacaros que se encargou un estudo sobre mobilidade sostible nas reservas da biosfera que se elaborará este ano e tamén vaise realizar un estudo sobre a importancia dos servizos ecosistémicos nas reservas da biosfera. Aquí foi tamén nesta reunión onde se aprobou un proxecto que intentaremos poñer en marcha este ano a nivel de rede de tapiz de refranes, de recopilación desa tradición oral nas reservas da biosfera de bo aproveitamento dos recursos naturais e tamén o tema das directrices da zonificación. Este ano tamén celebramos todos os 3 de novembro o Día Internacional das Reservas da Biosfera. Este ano moitas das asociacións que estades aquí participastes na difusión deste evento cos vosos proxectos subvencionados na convocatoria en concorrencia competitiva das Reservas da Biosfera. E, por último, destacar tamén que colaboramos na Rede Mundial de Reservas da Biosfera de Montaña, unha rede nova que se está poñendo en marcha, ten xa unha páxina web con información de todas as reservas da biosfera que estamos integradas. No noso caso, Ancares, evidentemente, está na rede, e Terras do Miño pola parte da Serra do Xistral, da gran importancia que teñen tamén as montañas nesta reserva.
Como é unha rede mundial que ten secretaría tanto en España como en China, normalmente, aparte de ter reunións presenciais, a imensa maioría nas que participamos son online. E, por último, destacar tamén, esta é unha foto de fai unhas semanas, que tanto a deputada de Turismo como eu estuvimos no Comité de Coordinación da Rede Galega de Reservas da Biosfera. Facía xa tempo que non nos reunían. As últimas reunións fixéranse, penso que no 2021, por aquelas convocatorias de fondos PRTR que tivemos tanto para órganos xestores como asociacións e concellos das reservas da biosfera, e foi o punto de encontro de novo das reservas galegas. Informóusenos que están preparando unha nova candidatura, sería a 8ª reserva da biosfera en Galicia, vinculada ao Parque Nacional de Illas Atlánticas, e tamén informóusenos que estaban a traballar nas convocatorias de subvencións para este ano, tanto para a Rede Natura 2000 como para reservas da biosfera. Están intentando unificar esa convocatoria, quizáis con varias liñas de actuación, pero sabemos que están traballando neste tema, pero non podemos ofrecervos máis información. Quedaron en manternos puntualmente informadas. Non sei se tedes algunha pregunta do traballo en rede, algún dos proxectos. Grazas. Estratégicas da Reserva da Biosfera para a anualidade 2025, que unha vez aprobado o segundo plan de xestión da Reserva da Biosfera, os Ancares Terras do Miño, tiñámoslo aquí, da Reserva da Biosfera Terras do Miño, en xuño do ano pasado, dispoñemos dunhas liñas estratégicas a desenvolver para os próximos 10 anos, centradas precisamente nas funcións de conservación, de desenvolvemento socioeconómico e de apoio logístico da Reserva da Biosfera. A curto prazo, en este primeiro ano desa década que nos queda por diante, as actuacións que estamos desenvolvendo, que están vencelladas as liñas do plan de xestión, son as seguintes. Na liña 1, que é de xestión adaptativa da Reserva da Biosfera, estamos traballando no desenvolvemento das convocatorias en réxime de concorrencia competitiva para poder conceder subvencións que estén destinadas a entidades asociativas en ánimo de lucro das reservas da biosfera, tanto da de Terras do Miño como da dos Ancares lucenses, e que teñen como finalidade os investimentos e o desenvolvemento de actuacións de posta en valor do patrimonio natural, cultural e paisaxístico nestes territorios durante o presente ano. Xa o anunciou o presidente a finais do ano pasado, e este ano, no 2025, reforzamos o apoio ao tecido asociativo das reservas da biosfera, nese compromiso que temos dende o Goberno provincial con estes territorios, co rural e co medio ambiente. E facémolo, ademais, convencidos de que todo este tipo de iniciativas, como poden ser a protección do territorio a través das reservas da biosfera, non ten continuidade se as entidades asociativas non tedes unha presencia no desenvolvemento de accións no territorio. Polo tanto, ese compromiso que anunciou o presidente faise realidade xa neste ano 2025, e para a Reserva de Terras do Miño destinamos ao tecido asociativo 220.000 euros, que é un incremento de preto do 270% con respecto á anualidade anterior, o ano 2024. Haberá unha convocatoria para actividades, é dicir, para gastos correntes, que se incrementa, que pasa de 60.000 euros a 120.000, é unha convocatoria para inversións, que é unha novidade e que vai a estar dotada con 100.000 euros. Dentro desa liña 1, na que está este desenvolvemento de convocatorias de concorrencia competitiva para as asociacións, tamén está o mantemento da información actualizada da reserva a través da súa páxina web e o desenvolvemento dun novo acordo de custodia do territorio nas fincas que son propiedade da Deputación Provincial de Lugo, que están nas Insuas do Miño e nos Ollos de Begonte.
Nunha segunda liña de actuacións, que é a que fai referencia ás funcións de conservación da Reserva da Biosfera, trabállase na procura de fondos para poder executar proxectos relacionados co mantemento e o estado de conservación favorable dos componentes de biodiversidade e xeodiversidade da Reserva da Biosfera. En concreto, estáse traballando coa Fundación Biodiversidade nas convocatorias LIFE e noutras convocatorias que van aparecendo. Tamén se ten moi presente a mellora da conectividade ecolóxica das reservas da biosfera e a promoción de medidas de restauración que vayan vencelladas á infraestructura verde e así como a vixiancia e control de especies exóticas e invasoras. Na liña 3, trabállase na función do desenvolvemento socioeconómico da reserva da biosfera e faise a través de actuacións para promover e mellorar o nivel do emprego e o emprendemento sostible dentro da reserva da biosfera. Desenvólvese a sexta convocatoria pública de participación para solicitude de autorización nos hortos do Paseo do Rato mediante concorrencia pública. Trabállase no desenvolvemento do regulamento da marca Reserva da Biosfera Terras do Miño para produtos agroalimentarios, produtos artesanais e servizos turísticos, coa perspectiva de que nos vindeiros meses esta marca xa poida ser recoñecida e que comece a ser utilizada. E tamén se participa na Feira Biocultura na Coruña, que vai a ser celebrada dentro duns días, do 7 ao 9 de marzo deste ano, e aproveitamos esa feira para difundir o patrimonio natural e cultural da Reserva da Biosfera e promover o turismo sostible. E na cuarta liña, nas actuacións que están vinculadas coa función de apoio logístico, lévase a cabo a 8ª edición do concurso de fotografía o patrimonio etnográfico material das reservas da biosfera Terras do Miño e os Ancares lucenses, que ten unha finalidade clara, que é poñer en valor, dar a coñecer e divulgar o patrimonio etnográfico material e representativo do aproveitamento sostible dos recursos naturais destas reservas, e realízase tamén a programación trimestral de actividades de educación e divulgación ambiental no Centro de Interpretación Terras do Miño e nos concellos que están dentro desta reserva. E esas son as actuacións estratégicas, un resumen das actuacións estratégicas para esta reserva durante o ano 2025. Digo vos o mesmo que en puntos anteriores. Se alguén necesita ou quere algún tipo de aclaración máis amplia sobre algunha destas actividades, pois agora mesmo neste momento podemos dala, e se non podese dirixir tamén ao Servizo de Medio Ambiente, a reserva, para que a poidan aclarar. Non sei se alguén quere tomar a palabra, que vexo que non. E pasaríamos logo ao derradeiro punto da orde do día, que son rogos e preguntas, así que se alguén precisa realizar algún rogo ou pregunta, pois estamos no momento. Sí, veña, adiante. Hola, eu son Amaya, veño de representación de ADEGA, de Defensa Ecologista da Galicia. Era para lanzar unha proposta en relación ás actividades que se poden desenvolver e non nas zonas tampón. Bueno, dende ADEGA, hai unha defensa, si hai diferentes liñas de actuación, sobre todo en actividades de temas de parques eólicos ou granxas, ou, bueno, certas actividades que poden ter unha incidencia no medio ambiente. Entón, se de alguna maneira se podía isto concretar máis ou restringir ou encaixar, non sei moi ben como explicarlo, non? Pero que o que hai agora son as recomendacións e igual estaría ben que se fixera un pouco máis concreto. Penso que, Amaya, isto onte o comentamos Óscar Rivas pola Asociación Galega de Custodia do Territorio, sacou tamén este tema en representación vosa. Onte falamos que o que ti dis de actividades referíase, penso eu, ao tema das instalacións de enerxía eólica e fotovoltaicas no territorio. Fai anos, explicábamos tamén onte, o Consello de Xestores solicitou no Comité MAVE Español, e así o fixo o Comité,
a necesidade de ter un informe do Consello Científico sobre o tema da implantación das renovables. En zonas núcleo, en xeral en España, estou mentindo, en Galicia coinciden con Rede Natura 2000, o Plan Director de Rede Natura 2000 proíbe a instalación dese tipo de actividades, polo cal aí xa non temos problema. A Maya comenta que na zona tampón, que é a zona que recubre zona núcleo, pode ser Rede Natura 2000, no caso galego xa non poderían instalar ese tipo de actividades, pero se non temos esa protección de Rede Natura, pode que sí. O informe do Consello Científico que foi presentado no Comité MAP, penso que no 2023 xa, no 2023, concluíu que non consideraba adecuado que tanto en zonas núcleo como en zonas tampón se instalasen ese tipo de proxectos. Vale. E así nos axúdanos á hora de redactar os nosos informes nos procedementos de avaliación ambiental. Agora temos un argumento científico consolidado que nos apoia nese sentido. Pero iso non é unha norma legal. É o Comité MAP o que ten que decidir se é o caso que iso se reflicta nas normativas de avaliación ambiental. Eu, como onte xa falamos deste tema, hoxe imprimín e consultei a última modificación da Lei de Avaliación Ambiental fíxose polo Real Decreto 445 do 2023, vale? E aínda que non aparece ese tema de zonas tampón, sí que é certo que é unha alegría para as reservas da biosfera que por primeira vez, por exemplo, nos criterios para determinar se un proxecto debe someterse a avaliación ambiental ordinaria ou simplificada, apareza que un dos criterios que debe seguirse, e así ocorre, hai proxectos que non estarían sometidos a avaliación ambiental e polo feito de estar en zonas núcleo tampón dunha reserva da biosfera pasa este procedimento de avaliación. Non é todo o ambicioso que querríamos, pero algo xa temos, vale? Unha cuestión máis? Sí. Tamén esa argumentación que na en Ancare é un pouco, aparte de simplificar o proceso da administración polo medio esforzo que fai, non? Que as gestionan teña un funcionamento o mellor posible, sempre mellorar, pero bueno, sempre hai que agradecer ese esforzo e, sobre todo, tamén poñer o medio ambiente en primeira plana política tamén é difícil, non? Nestes tempos que corremos, pero nos chamaba a atención un pouco, xa comentaste na tua intervención nas redes, que aquí en Galicia hai varias reservas da biosfera e xa non me meto en reservas máis pequenas e tal, pero senón cuxos sectores son a propia Xunta de Galicia, que son as que ten as competencias en conservación e que non acaban de funcionar, non acaban de ter ningún comité formado, ningún comité de... A verdade é que simplemente están sobre o papel e non funcionan. E encima ahora nos acabas tamén de decir que acaban de anunciar que van a propoñer outra. Entón nos parece que incluso os que tedes unha reserva de biosfera, os gestores e que funcionan, pois se deberá un pouco criticar esta inacción, non? Por parte de outros que utilizan a figura de reserva de biosfera solo como algo de propaganda para decir que tanto por cento do territorio de Galicia está protegido, cando nada máis lonxe da realidade. Sí. A nivel estatal xa España agora mesmo é o país do mundo que máis reservas da biosfera ten declaradas. Penso que foi no 2022, se non me equivoco, que o Consello de Xestores chegou a promover, solicitar unha moratoria para non declarar máis reservas da biosfera en España ata que non funcionasen as que estaban. Eso finalmente non foi aprobado nin se levou para adiante, pero é certo que tanto os comentaba na revisión decenal que existe a nivel mundial un procedimento de excelencia
no que se entras, tes 5 anos para empezar a cumprir, existe tamén unha estrategia de fortalecemento na rede española de reservas da biosfera. Penso que na estrategia de saída que se aprobou sonte a esa estrategia de fortalecemento, nestes momentos aínda non hai ningunha reserva da biosfera en parrilla de salida en España con esa estrategia, pero xa existe na rede mundial. Nos vindeiros anos haberá reservas da biosfera que deixen de selo. Dende as reservas da biosfera e os xestores, sobre todo os técnicos, a veces tiramos pedras sobre o noso propio tellado porque cada vez complicamos máis e somos máis exixentes nos mesmos co noso funcionamento, pero é que ten que ser así. É un clube que penso que debe de ser de excelencia e de ensinanzas a outros territorios de como funcionan a colaboración e a participación na toma de decisións. E se non é así, pois eu penso que non pasa nada e as reservas da biosfera poden sair e os territorios poden deixar de ser declarados como tal. De momento en España non houve ninguna descatalogación. Pode posible, por exemplo, que estas reservas que decimos galegas pasen as avaliacións decenais? Porque, Óscar, as vindeiras revisións decenais serán... Terras do Miño é a máis antiga, pasou no 2012 e no 2022. O resto son máis novas. Entón, por exemplo, como Ancares. Ancares aínda está por pasar a segunda. Unha tivo que pasar, sí. En contra esas avaliacións, porque eu simplemente como mirar a paisaxe, eu vexo unha degradación desde hai 20 anos, empezando polos parques eólicos, plantar eucaliptos ao lado dos ríos, non sei como explicarme, pero eu pertenzo a unha asociación e fixen cousas e se hoxe non empezo a facer absolutamente nada pola degradación que vexo, simplemente quero deixar eso claro. Non sei se os demais non ven, non temos ollos, e solamente os teño eu, ou son eu o bo. É certo que dice aquí o compañero, que pasa que tamén é certo que hai que as competencias tenas que nas ten. E a mellor que, claro, a Reserva da Biosfera Terras do Miño non podría mellor facer algunhas cousas como e tal, pero non pode legislar onde se plantan eucaliptos, onde se... Verdad, eso teñen as competencias outros organismos. Se non dicimos nada, que calamos a boca. Eu entendo que o que avaliarán será as competencias da propia órgano gestor, non pode ser. Non, na revisión decenal tamén quedou reflectido ese feito, Manuel. Quedou patente que é así. O que pasa é que as reservas da biosfera, certo que dice Óscar, non somos unha deputación coas competencias que temos no territorio, pero é certo que é responsabilidade nosa trasladar ese feito. Nos órganos reitores, onde sí que está no Ministerio de Transición Ecolóxica e a Comunidade Autónoma, iso deixase patente. Alguna cuestión máis? Non? Bueno, pois, para dar fin a este órgano de participación e un pouco a colación do que dicía Manuel, hai que ter en conta que nin esta reserva nin outras con independencia de quen as xestione, que neste caso é a institución provincial, nin lexisla nin inspecciona, simplemente podemos facer ese tipo de informes, trasladalos neses órganos que teñan coñecemento para que se tomen dende outros ámbitos as medidas oportunas, pero evidentemente nin a Deputación nin a propia Reserva podería facela, e tal e como decía tamén Andrea, retomando un pouco esa percepción que eu creo que temos todos de exixencia necesaria, debería de ser, as reservas deberían de ser clubes de excelencia na participación. En ese sentido tamén quero trasladarvos que temos a percepción realista de que non se traballa igual en todas as reservas. En ese sentido, eu quero aproveitar para felicitarvos a todos os que sodes axentes dun xeito ou doutro no territorio, dende os concellos que hoxe temos aquí unha amplia participación de representantes municipais,
ata os colectivos, porque o éxito, en definitiva, do que suceda no territorio vai a ser tamén voso. Si, neste caso, a Reserva impulsa estes órganos e a participación, non só nos órganos de participación, sino ao longo de todo o ano, pois posibilitando que se podan levar a cabo accións importantes no territorio, creo que nese sentido deberíamos de ser exemplo tamén para outras reservas que non o fan e reivindicativos, para que noutros territorios se leven a cabo procesos similares aos que aquí se fan, porque, dende logo, sí que nos comentan con certa reiteración que non está sucedendo. Así que nese clube de excelencia hai que exixir que todos cumplamos co que nos leva a estar aí, porque o esforzo non é pequeno para unha institución como esta, o mellor para outras pois non é tan grande. Ben, aproveito tamén para felicitarvos por esa participación de parte do presidente, que hoxe non puido acompañarnos nesta reunión, pero delegou en min non só a presidencia, sino este obxecto de trasladarvos a felicitación, os parabéns por todo canto facedes no territorio ao longo do ano. Refírome tanto aos concellos como ás entidades asociativas que participades. Así que vémonos na próxima reunión, a quen lle toque estar aquí representando a Deputación de Lugo, sen dúbida que será un placer participar con vos. Bueno, pois moitas gracias a todos e finalizamos con este órgano de participación.